En esta ocasión eu estou moi contento de que haxa tanta xente en este acto deste libro, neste poemario de Patricia, por varias razóns. Unha é por ela, porque me encanta que haxa escrito un poemario sobre este tema que é tan duro que estamos a sufrir o mundo desde o ano 48, e outra é porque ainda siga habendo xente ca conciencia limpa e firme apoiando a causa. En uns tempos en que todo Dios olvida todo, lle dá igual todo o que está pasando no mundo, a maioría da xente xa pensa que en Gaza, en outros sitios do mundo, non está pasando absolutamente nada cando está pasando o mismo de sempre. Por estes dous motivos estou super contento de que esteades todos aquí. Vou vos a ler un poema, non é de Patricia, é de un poeta cubano que morreu con 40 anos, Luis Rogelio Nogueras. Titúlase Halt, alto en alemán. La artillería israelí sigue cañoneando campamentos de refugiados palestinos en el sur del Líbano. 1979, non 2026, 1979. Empeza. Recorro el camino que recorrieron 4 millones de espectros. Bajo mis botas, en la mustia helada tarde de otoño, cruje dolorosamente la grava. Es Auschwitz, la fábrica de horror que la locura humana erigió a la gloria de la muerte. Es Auschwitz, estigma en el rostro sufrido de nuestra época. Y ante los edificios desiertos, ante las cercas electrificadas, ante los galpones que guardan toneladas de cabellera humana, ante la herrumbrosa puerta del horno donde fueron incinerados padres de otros hijos, amigos de amigos desconocidos, esposas, hermanos, niños que en último instante envejecieron millones de años. Piensen ustedes, judíos de Jerusalén y Jericó, piensen ustedes, hombres de la tierra de Sión, que estupefactos, desnudos, ateridos, cantaron la Hatikva ante las cámaras de gas. Piensen ustedes y en vuestro largo y doloroso camino desde las colinas de Judea hasta los campos de concentración del Tercer Reich. Piensen ustedes y no acierto a comprender cómo olvidaron tan pronto el vaho del infierno. Isto é terrible. Despois do que lle pasou, olvidáronse totalmente e están facendo ainda algo peor. Que significa Nakba? Supoño que xa todos o miraríades, non? A catástrofe que se refire ao desplazamento masivo, a expulsión forzada de máis de 700.000 palestinos das súas terras durante a guerra do 48, coincidindo ca creación do Estado de Israel. Para o povo palestino este termo non só describe un evento histórico concreto, sino tamén a perda do seu fogar, a destrucción de centos de aldeas, e o inicio dunha situación de refuxio e desposesión que continúa sendo, a día de hoxe, no 2026, o trauma nacional da súa identidade política hoxe en día. Nakba. Eu alégrome moito de que Patricia escribira un poemario sobre isto, porque é a forma que temos de que siga vivo isto en nós, de que sepamos que sigue morrendo a xente, sigue morrendo de fame, siguen morrendo de enfermedades. Na tele xa non sale nada, pero nós, polo menos, os que estamos aquí, sabemos o que está pasando desde fai moitos anos, desde o 48, e sigue igual ou sigue peor. Bueno, moitas gracias a todos, e agora vai a falar Patricia. Bueno, é unha maravilla poderse chegar a Ribeira, un día como hoxe, día do libro, e poder falar destas cousas tan irreverentes, tremendamente irreverentes, como poden ser un xenocidio, como poden ser as atrocidades políticas que a día de hoxe temos encima da mesa, e que parece que non pasa nada. Esta semana pasada estiven por unha xuntanza de traballo en Barcelona, chegaba co meu compañeiro ali e dixenlle que maravilla poder chegar a esta cidade e que nos reciba coas bandeiras palestinas aínda
colgadas. Como ben ditucho, parece que todo se quedou así como no limbo, non? Parece que de súpeto todo o mundo esqueceu o sufrimento, porque se non poñemos o foco, a día de hoxe, que estamos acostumados a estar nas redes sociais e a darlle ese scroll cara arriba, e parece que todo se dilúe en nada, non? Que se non estamos vendo, pois non é algo que nos impacte. Estou facendo en algunhas das presentacións, menos na oficial de Vilalba, porque este libro preséntase e ve a luz porque foi premio de poesía do Concello de Vilalba, un dos premios máis senlleiros de Galicia e de maior cuantía económica. Curiosamente tamén, temos que dicir que así como é de senlleiro, é curioso que fose premio, porque non é un tema amable, é un tema tremendamente incómodo, e que dis, a ver, a hora de publicar, pois, ao mellor, vende algo que sexa máis amable, Pois se ve a luz é por iso, porque foi premio. E dentro deste libro gárdanse tantas cousas bonitas. Dentro do horror pódense gardar tantas cousas bonitas. Vou vos contar un pouquiño dele. Este libro, eu sempre digo, cando dou así algún tipo de obradoiro de escrita, sempre explico que hai varias maneiras de escribir. Unha pode escribir dende o corazón, pode escribir dende a razón, ou pode escribir dende as tripas. Este libro nace das tripas, nace dese inconformismo cara á realidade que temos entre mans, e da que me nego a ser parte. É dicir, a día de hoxe non falar de Palestina, non falar de Líbano, non falar de todas estas atrocidades que están pasando no día a día, ser cómplice totalmente directo, porque do que non se fala é como se non existise, e como nós queremos que hai cousas que deben existir, como vos dicía, ás veces é necesario un impacto visual. Ese impacto visual é este. Vedes por aí uns peíños? Vedes por aí uns peíños pequechos? E vedes unha vela acesa. En que momento certas cousas deixaron de facernos dano, non? En que momento nos deshumanizamos tantísimo como para facer que non nos conmova a dor allea? Eu négo-me a pensar que somos todos igual de inhumanos, de inxustos, que non queremos nada máis que seguir cara adiante nas nosas vidas cómodas, porque ademais somos xente privilexiada. Agardo que hoxe todas as persoas que estades aquí sentadas, vos sintades xente privilexiada. Eu digo sempre en todas as presentacións, somos privilexiados pola nosa cor de pel, somos privilexiados polo mundo no que vivimos e somos privilexiados na sociedade na que estamos, curiosamente. E tristemente tamén. Como vos dicía, o horror que narra este libro, pois é un horror que garda historias moi bonitas. Este libro foi escrito cara a finais de xullo do pasado ano, de xuño, en finais de agosto foi premiado, e a partir de aí medrou. Non hai cousa que máis me guste neste mundo que é ver medrar. Tamén vos digo, planto calquera cousa non me vai arriba unha, vale? É dicir, a mí encanta ver medrar as cousas, porque a mí normalmente arriba non me va. Entón dixo, bueno, pois tamén unha maneira de sementar, maneira curiosa, pero así é. Cando teñades este libro nas vosas mans, veredes que hai varias vidas atravesadas. Hai unhas ilustracións asombrosas dunha ilustradora gazatí, que Arestora está ali. Arestora vive ali cos seus cativos e coa súa parella. Ten un neno, Youssef, de 8 anos e unha nena, Salma, de 10. E como foi medrando este libro, é dicir, como falábamos todos os días, porque dixen, vamos a ver, dunha vez que este libro chega a unha editorial e que hai unha editorial que avala positivamente e monetariamente, a ver, que temos uns ilustradores na Galiza tremendos, son tremendos. Unhas ilustradoras fantásticas, pero se dende aquí podemos lanzar unha moeda
e que repercuta na vida de outra persoa positivamente, temos que facelo. Entón, falando co ilustrador, con Quique Alvarellos, dixo: hai pasta, Patri. Dixo: ai, carallo, pois hai pasta, remanjémonos. Entón, puxeme en contacto con Rin, curiosidades da vida, que dicimos que malísimas son as redes sociais, neste caso foron fantásticas. Estivemos en contacto e houve unha cousa que teño que dicir que me impactou moito. Que un día falando con ela, me dicía: Patri, dame razóns para que poida seguir debuxando e que poida esquecerme de que hai bombas caendo a carón dos meus fillos. Pareceume algo tan sumamente brutal, impactou tantísimo en mí, que dixen: isto ten que ir para diante. Isto ten que ir para diante porque non hai outra maneira, non? Logo, tamén foi un libro que semellou nun comezo que non quería linear. Vos sabedes que ás veces os libros collen vida propia. Collen vida propia. Un di, vou facer un libro deste xeito. E o libro non quer ser. O libro quer ser ao seu xeito. E foi así. O Nagba pasou polas mans da xornalista Almudena Ariza, que me dixo: Patri, para che facer un linear cativo e que non chegue a tempo, non me parece, porque o libro gústame moito e é unha pena. Vale. Falamos con Francesca Albanese. Francesca Albanese dime: Patricia, isto era novembro, e dime: Patricia, ata febreiro non estou libre para che mandar nada. Dime: pero dalle, porque este libro é un libro que debe de sair xa. É dicir, é un libro que non nos pode esperar, un libro que non pode agardar, que era o que me dicía tamén Quique Alvarellos. Este libro normalmente sai dai a un ano de que se premia. Neste caso saiu aos poucos meses, porque era necesario seguir falando de Gaza. E semellaba que aquilo non quería. Dis: vamos a ver, como pode ser un libro sin linear, sen alguén que o presente, sin alguén que diga: avalamos isto? Porque as escritoras e os escritores ás veces sentímonos así piquirrichiños, porque dis: saca as cousas para diante, pero de súpeto hasta parece que fai falta que alguén chavale, como se non foras é dicir, como se non foras tirado a andar polo mundo. Entón, pasou pola Francesca, pasou por Almudena Ariza, pasou por Olga Rodríguez. Patri, non chego. Dixo: bueno, pois se non chegar filla, pois outra cousa faremos. Ata que me puxen a pensar e dixen: a ver, temos as ilustracións de Rin, temos que buscar alguén que nos fale tamén dende o meollo, que nos avale. Na Serra va é quen firma o limiar deste libro. É escritor tamén, novelista e poeta gazatí tamén, e dicíame unha cousa da que eu non fun consciente cando eu escribí. É dicir, unha escribe para diante e dalle saída e despois paras e dis: ai, ás veces hasta tas sombras non escribiche. Dis: ai, isto escribí eu, cuidado. E díxome: hai unha cousa maravillosa que faz co teu libro que non fai ninguén. E dixen: oi, cuidado, pois seguro que é mentira que eu non fixo tal cousa. E dicíame el: escribes desde a non colonización. Dicíame: non escribes como muller branca dende a túa branquitude e dende outro hemisferio. Dicíame: falas como se estiveses sufrindo ti, como se estuveses sufrindo a túa familia, e como se verdadeiramente soubeses perfecto o que nos estamos sentindo. Entón, iso sí que me dou así como un dicir: bueno, pois polo menos poñamoslle voz a un pobo que está sufrindo, non? Non deixa de ser curioso. E non sei se en algún intre teredes algunha pregunta sobre este libro. Este libro vai tamén, como aclaración, vai en 4 linguas. Vai en 4 linguas simplemente porque foi unha jarra mo cubata. Teño que ser sincera, non podo dicir planteeino como que tiña que ser tetralingüe, non. Un día tomando un café cunha amiga dixo: "Mo, isto é unha pena". E cos cafés, eu sempre digo que os cafés nunca son inocentes. Ten desconfiade da xente que vos convida a un café. É así.
A vida é dura e os cafés máis. Entón díxome, Patri, quieta, podemos, eu que sei, estaría ben que apareciera tamén en castelán. E dixen, a ver, vale. Eu que son super mega defensora do idioma, dixen, bueno, a ver, un berro tens que escoitar en todos lados. Entonces, bueno, pois viña. Falei con Kike e dixen, Kike, lo, se fixéramos bilingüe, dixo Kike. A ver, pa, ou trilingüe, dixen, ajá, quieto, voulle soltar. Dixen, se non yo solto non sai. Entonces dixen, a ver, Kike, e lo, tetralingüe que che parecería? E dime, e cal poñemos de cuarta? Porque a cuestión era, poñémolo en galego, vale, poñémolo en castelán, bueno, podes entender, poñémolo en inglés, porque agora todo o mundo dice que fala inglés, todo o mundo fala inglés, por algunha extraña razón. Pero claro, a cuestión é, como vamos a falar de alguén sen facelo partícipe? Eso é como cando estás nunha conversa, falan de ti ás túas costas, pero non che preguntaron, non? Entonces dis, a ver, saberei mellor eu que ti, non? Entón, nese caso, díxome, ai, mima, pero como un árabe, que nós non publicamos en árabe nunca. Entón, a engranaxe, por iso digo que este libro foi medrando, a engranaxe segueu uns roteiros inexplicables. Vale, fago eu a versión ao castelán porque son unha repunanta. Quenes me conocedes sabedes que son unha persona repunantisma. Repunantisma porque o galego domino moi ben, pero dixo, a ver, o castelán, vai me vir un traductor a mí aquí para mexar o meu. Non, porque como a un non bota patatas nin quen. Entón dixo, a ver, vai me mover os rejos, vai me mover os marcos, vai ser todo un sin dios, e despois non sei o que colleito. Entón dixen, quieto, a traducción ao castelán fago aí. Despois viñeron as inseguridades, porque dixen, a ver, ao inglés vaste safando, pero ao genio terás que preguntar. Por iso de que che día estes avales idiotas que temos, non? De que dis, al genio terás que preguntar. E dixen, unha amiga, mira, eu traduzo ao inglés e ti revisasmo, vale? E deime de conta de que ela era igual de repunanta que a min, porque me dixo, hai certas palabriñas, pa, que a ver, teñen triples sentidos, e dixen estes ingleses sempre dándolle 3 voltas ao café, que manía, che. E resulta que a traducción ao árabe veu de mans da filla dun amigo, que é egipcio, e que se criou en galego, en castelán, en árabe. Entón dixen, que mellor a vale? Alguén que sinte en galego e que sinte en árabe ao mesmo tempo, que mellor a vale? E así naceu Nagba, e así medrou Nagba. Hai outra anécdota que tamén me gusta contar, que tamén me deu a ilustradora, porque falábamos a cotío. O premio foi a finais de agosto e a primeira semana de setembro faleceu a miña avoa. A miña avoa para min era como miña nai. Eses 2 días, mentres artellábamos o funeral e todas estas voltas, pois claro, estiven desaparecida e deixei de falar con ela. E daí os 2 días dixenlle, contra Rin, sinto moito porque non puiden falarche, estiven desconectada estes 2 días, e dixome, pero que che pasou? Pasouche algo? E dicíame, é que claro, extrañoume moitísimo. Comenteille que falecera a miña avó. E o que me dixo ainda me siga a arrepiar hoxe. É dicir, esa sensibilidade que nós temos perdida e que eles teñen tan a flor de pel, con todo con isto, non? Porque na SER sempre di, nós cando imos a algún enterro imos como cando imos ao mercado, simplemente imos, collemos e vimos. Imos, damos o pésame totalmente automático e vimos. E como é tan seguido, e son en tantas casas de amigos, xa non sabes que dicir. Chegas, das unha aperta e veste de volta para a casa, é desolador. E ela dicíame, dou grazas de que puideses velar e enterrar a tua avoa como merecías en paz. É algo que conto nas presentacións e que me deixa sempre os pelos de punta. É dicir, ata que punto nós temos a empatía, ou hai gran maioría da sociedade que ten a empatía dormida, e logo hai outra xente que, pasando tan sumamente mal,
pois é capaz de impactar en nós, non? Eu sempre digo que a importancia estes días estaba nunha xuntanza con docentes que falábamos da importancia de darlle voz aos conflictos armados, e eles decían, que agora con esta última circular da xunta que dicía que hai que ser neutral, sempre vista a neutralidade non como objetividade, sino como un non posicionarse, non? É dicir, todo o mundo se posiciona dende que se levanta da cama. Hai xente que se levanta sempre ca perna esquerda ou que se levanta sempre coa dereita, que decide se quere un cacao ou se quere un café. É dicir, é imposible estar diante dunha taza de leite toda a mañá sen decidir se lle botas café ou se lle botas cacao. É imposible ir mercar algo e non saber o que estás mercando ou non decidirte, non? Hai xente moi indecisa, pero non bota ali o día. É dicir, non estás no limbo. Non dis, vou ir ao médico que me encontro mal, pero non sabes se ir ou non ir. É dicir, non te quedas nesa neutralidade de actuar ou non actuar, que é o que supostamente eles queren. E falando así, dicíamos que é importantísimo o valor da palabra, porque nós non sabemos que esa persoa que temos enfrente, o día que está tendo, como se sinte ou como non se sinte, e que é todo o que lle pasa ao seu redor, non? Entón, sempre digo que hai que ser moi prudente coas palabras, porque ás veces o que dicimos impacta de tal maneira en outra persoa que podes mudar unha vida sen querelo, ou a mellor a mantenta. Entón, vamos dar unha volta aquí a 4 palabras, a ver que vos parece. Este libro é tamén un libro de memoria e de resistencia. Pretende ser a voz dun pobo. Vou por un que lle gusta moito a Agustín, que ben o sei. Na horta do bisavó plantábanse 15 regos de patacas. Había 9 maceiras, 4 oliveiras daban sombra e aceitunas para acomerar a 3 familias. As berenxenas medraban abravadas descoidando a estación. Na figueira que herdaran xenaban merlos docísimos e figos cantaríns. Cando morreu o bisavó, empurraron o muro. Só cabían 9 regos de patacas, 4 maceiras, 2 oliveiras, co que as familias, que fugaban delas, minguaron en número, pero non minguaron en fame. As berenxenas aprenderon a domesticarse, porque faltaba auga e faltaba terreo, e á figueira medraronlle máis merlos ca figos, máis ladróns ca froita. Volveu moverse o muro, e achicouse a horta, pero non morreu ninguén. E desapareceu o tallo, e as olivas, as familias, os figos, os merlos e os cantos. Só quedan os ladróns, as pedras do muro, que non é noso, e os corvos, que se alimentan dos corpos que xa non precisan unha horta. Este libro artéllase en varios episodios. Un é Raizán, outro Escombros, logo temos un Resistir coa palabra e temos un último que é un Requiem. Este libro pretende ser falar non só da memoria e falar do sufrimento, senón tamén falar un pouco da esperanza. O noso país é o ventre dunha femia, sucado polas estrías de cada invasión, polos vieiros de profetas e mesías, por palmeiras e poetas, guerras e oliveiras. Cada vez que se apalpa, descobre unha cidade violada, o peso invisible dos tiranos, que como bárbaros declaman esta femia é miña. Pero ti és un féretro de pel, preso do mundo e da injustiza. Ocupas as rúas que xa non son refuxio. Es sudario dese horizonte que nos afoga. Sabes o nome dos nosos mortos, madre? Sabes da dor de cada parto? Sobreviviches a tantos abortos que xa non te perturba a maldición do xénese. Nas túas entrañas gardas as que faltan nun niño acolledor.
a deshumanización e a orfandade como ao maltrato tamén son non ter a tranquilidade para velar aos nosos difuntos. Espir os seus corpos, lavalos con devoción, choralos mentres unximos a súa pel con óleos perfumados, mentras espiañamos a súa voz lembrando o vivido. Hai maior martirio que privar a unha nai de dedicar a xeografía dun fillo, de peitear os seus cabelos na anaina morna do seu seo, de cubrilo co mellor e máis nive o lenzo da casa, amortallar a vida nun poema onde perde o sentido toda a gramática. Aí atrás, nunha entrevista, dicía un xornalista: pensei que a poesía non podía ser xornalística. E dixen eu, a ver, como é isto? Porque un cando pon a palabra xornalístico parece que ten que aparecer todo en letras de imprenta, e que o xornalismo semella que o mellor non pode falar da realidade, ou si, non sei. Pode un poema explicitar numéricamente as atrocidades? 64.231 persoas falecidas, 12.000 eran mulleres, 17.000 eran crianzas. Delas, 1.150 eran bebés de menos dun ano. Faleceron 247 xornalistas, 310 traballadores da UNRWA, máis de 140.000 persoas feridas. Hai máis de 14.400 desaparecidos. Roubos, violacións, secuestros, igrexas, mezquitas, hospitais, escolas, campamentos, censura, impunidade. O goberno español na contenda, 88 cargamentos de armas e munición. 5,3 millóns de euros. 46 contratos do Ministerio de Defensa a empresas israelís por un valor de 1.044 millóns de euros. O país ao que pertencemos gañou ao pé de 1.049 millóns de euros a costa da barbarie. Sentides a responsabilidade nos ombreiros? Esquecestes o peso do pecado. Este poema dá o mesmo en que intre se poida ler, porque as cifras sempre van a ser menores das que a realidade impón. E teño aquí unha anécdota moi chula, unha anécdota chulísima con este poema. Parecíame demasiado impresionante como para o día que fun recoller o premio non lelo. É como dicir unha hostia seca, que che ten que deixar alabardado en algún intre, non? Tente que deixar seco de dicir como pode ser que numéricamente sexamos copartícipes da barbarie. E non sei se é unha anécdota chula ou se que nos deixa así como fronte a un espello curioso, non? O auditorio do Concello de Vilalba é inmenso. É unha maravilla, porque cando tens que recoller un premio, che poñen así un foco aquí, ti deixas de ver a xente e dis, perfecto, porque non lle ve as caras. Bueno, tamén é un contrasentido, porque eso de non ver as caras, tampouco sabes moi ben a quen te estás dirixindo. Entón, cando fui a recoller o premio, había aquí que 3 persoas alá comigo, das que estades aquí, non? E falando co editor, cando remata o poema e di sentides a responsabilidade nos ombreiros, o editor, que estaba sentado con 4 ou 5 políticos ali a carón, dime, non sabes o que dixon detrás de mí? E claro, a mí non se me pode dicir, a que non sabes? Non, porque a miña curiosidade é sale por todas as esquinas. E dixo, ya ver, que dixo? Dixo que non, que el non sentía responsabilidade. Dixen, toma! Dixen, en que momento alguén toma a palabra, aínda que sexa por baixo, para dicir que non sentía a responsabilidade?
cando estar calados é ser irresponsable. É dicir, chamoume tantísimo a atención. Logo hai un poema tremendamente pequeniño neste libro que me encanta, Berni, que te impactase, porque verdadeiramente para iso era. Se o pensamos ben, cunha soa morte non se terían perdido tantas vidas. Dicidme que non o pensáchedes. Dicidme que non o pensáchedes. Que dixéchedes como a min, porque eu estes días pensei, non é? E cada vez que hai un novo atentado penso, digo, arre Dios, mira que non hai francotiradores la mar de xeitosos neste mundo, adestrados ao milímetro. Por van é un danlle nunha orella. A mí, que me expliquen, por favor, mira que non son grandes as cabezas, non son grandes as cabezas, posan a orella. A mí é falsario totalmente. Logo, para introducir cada un dos capítulos deste libro, tamén hai poetas palestinos, poetas elas e eles palestinos, que levan escribindo isto desde os albores da humanidade. É dicir, Deus santo, estamos fallando tan estrepitosamente. I write because I have no choice. I write because the silence is death. Di Rafet Ziadah, escribo porque non teño elección e escribo porque o silencio é morte. Hai moitas vidas que estiveron máis no outro lado que neste. Eu ainda intento facerme a idea de como pode haber xente que sobreviva a estas cousas, incluso do outro bando, me refiro, incluso de xente que está atentando contra o povo palestino e que poida... O ejército israelí. É dicir, que poida seguir enfocando a vida de algún xeito. Xa non digo dunha vida plena, vale? Falo máis ben de calquer maneira de vivir. É dicir, como alguén que puido meterlle un proxectil a alguén tete a tete, que diría un francés, e poida non ter remordementos, non? Por moi automático que sexa. Na Franxa aprendín a operar sen condicións de esterilidade, sen anestésicos, sen luz. As cirurxías facíanse no chan, inzado de xente, roña e impotencia. As crianzas morrían por falta de antibióticos, bolsas de sangue e material básico para tratalos. En todo o tempo no que aquel hospital equinodermo estivo en pé, non veu a él ningún soldado. Os pacientes eran cativada de 2 a 7 anos con metralla nos liviáns, balas nos maxíns. Mulleres xestantes que tiñan a pelve tronzada e a agarda esnaquizada nas entrañas. Fora chovía armamento e morte. Dentro, a sarabia da fame, a sepse e a desesperanza barnaban todo. Os que nin sequera nos mirades, estades ao enxoito. Canto a tardar en borrarse das nosas mentes esta guerra? Canto tardará en marcharse do noso vocabulario o léxico da dor, da desesperación? Cantas xeracións máis van levar na pel a memoria cauterizada deste pobo? Cantas xornadas restan para que remate todo? Eu a día de hoxe ainda non sei cantas restan para que acabe todo. Restan menos, creo. Sí. Eu son optimista. Carlos non é nada optimista. Non é nada optimista. Eu son optimista, non sei, pero falta menos. Falta moito, pero menos. A ver se vedes esta historia. A ver se imaginades. Nome, Fadua. E chasca a lingua. Mouros de merda. Nacionalidade, Palestina. Chasca a lingua, non poden quedar no seu país. Anos, 37. E chasca a lingua. Boa idade para facerse puta. Profesión, médico. E
e chasca a lingua. Sí, xa veñen a sacarnos o traballo e quererán cobrar como a nós. Para que quere entrar no país? Porque xa veño morta do meu. E chasca a lingua, sopesa a resposta, avalía con indiferenza e resolve. Igual, cando acaben con todos e fagan resorts, poderíamos ir coas crianzas e o meu soldo a un todo incluído con entrada preferente ao Museo do Exterminio. Eu vou vos ler un uno. Veño coa miña lingua orgullosa a lamber a polpa das túas feridas, co canto hipnótico do muecín, a chamar por este corpo que aínda é teu. Veño a falarche das guerras, que só se libran en campos de xasmíns, coa posibilidade de que a xustiza medre nas árbores, como a mangos xugosos. Veño falarche do rumbo daquel temón dende o que os teus antergos somerxían unha cufilla no Mediterráneo e sacaban a rede preñada de peixes. Veño contarche que ao mellor remata toda esta barbarie. Pero non vai haber rueiro suficiente para bautizar cada paso co nome das que pereceron. Non han chegar 1000 ferrados para acubillar no oso de cada aceituna a alma dos nosos. E ata aquí. Se sodes xente valente e sodes persoal incómodo e decidides mergullarvos nesta nagba, prométovos que non ides sair indemnes. A ver canto sodes capaces de soportar na ferida. Moitas grazas por acollerme, moitas grazas por vir ata aquí a festexear o Día do Libro como merecemos e nada, animarvos a seguir lendo e a seguir falando do xenocidio palestino. Moitas gracias por estar aquí, por vir aquí a esta presentación deste poemario de Patricia. E si, eu son positivo porque hoxe debemos ser aquí 40-50 persoas. Fai 3 anos, aquí igual serían 3 persoas. Igual serían 3. Estaban matando igual que agora, bueno, das cifras, sabe mellor Carlos, a xente que levan matando desde o ano 48 hasta ahora, o sea, supoño que eran bastantes máis antes que agora, hubo varias fases de asesinatos que non acaban nunca. Si tendes algunha pregunta para a escritora, gustaría, non sei, poder facer un pequeno coloquio sobre o poemario. Que sexan sinxelas, porque algún de vos xa lle estou vendo así a cella levantada. A ver que sae aí. Nada, son todos moi tímidos. Carlos, córtanos. Sí, quería comentar unha cousa que dixeches antes. Non me acordo das palabras textuales, pero te preguntabas como é que para os israelís, o sea, como é que non teñen mala conciencia, algo así. Pois polos asesinatos, polas masacres que estaban facendo. Preguntábame máis ben como esa xente que atenta contra outra xente, sobre todo corpo a corpo, é dicir, é moi sinxelo estar diante dunha pantalla, lanzar un dron con un misil, porque estamos, por dicilo así, educando a nosa rapazada en xogos bélicos, dende hai, non sei, 40 anos, 50 anos. Entón, se pos un plasma de diante e dis, bueno, pois isto pode parecer un xogo de rol, é moi diferente a ter unha persoa cara a cara e sacarlle a vida a outra. É dicir, a min esa barbarie, que diría Ana Arendt en aquel Henchman en Jerusalén, que dicía ela de que o mal pois non era de alguna maneira algo que estivese aí de por sí, senón que nos educábamos no mal,
pois Sí, a banalidade do mar. a banalidade do mar, pois verdadeiramente a min é algo que me fire, teño que dicir que me fire. Xa. Claro, pero entonces ti partes da premisa de que para... E además tamén falaches de que como é posible que un pobo que sufreu un xenocidio pode agora estar facendo o mismo. Claro, que é unha pregunta que sempre se fai moitas. Bueno, a cuestión é que hai unha premisa que é falsa. É dicir, para os israelíes, para o 95% dos israelíes, os palestinos non son seres humanos. Son uns insectos, uns bichos molestos que hai que procurar exterminar e se non, porque queda un poquinho feo certas cousas, non? Que lles dá igual, eles teñen impunidade e tal. Pero a cuestión é que na súa mentalidade non son seres humanos, aos que haxa que ter un mínimo de consideración. Non, son seres, unhos bichiños que están por aí pululando e que lles estorban, ademais, para o seu proxecto de que a facerse con todo o que eles consideran que é territorio israelí, porque aquelo lle concedeu Dios, aquelo está escrito no Antigo Testamento e, por tanto, eles teñen dereito a todo ese territorio e moito máis. Entonces, como é que te preguntas por qué, como é que, claro, que non é o mismo estar disparando un dron ou un misil diante dunha pantalla que estar matando a quemarropa ou torturando a quemarropa a X palestinos, miles de palestinos, porque había que falar dos miles de palestinos que están detidos nas cárceles, nas prisións israelíes, secuestrados, esa é a palabra, secuestrados, sin suicio, sin nada, e sufrindo tortura. Entonces, como van a ter mala conciencia si para eles os palestinos é algo molesto que hai que exterminar e son unha subespecie humanoide no millor dos casos. Pero, cando ademais, os están educando para eso, Carlos, é verdade? Claro, exactamente. Pero é que ademais o xefe do exército, nas primeiras declaracións, cando empezou a masacre de Gaza, xa dixo os palestinos son animales humanos, ainda menos mal que os sentido como humanos. Mentira, para eles son animales, simplemente. Entonces, como van a ter mala conciencia? Todo o contrario, pero si se sienten orgullosos, precisamente. Saben que teñen impunidade, saben que teñen un dos exércitos máis potentes do suposto de todo o Oriente Medio, adiante, ningún problema, non teñen cortapisas ni limitacións, todo o contrario, están orgullosos de estar masacrando aos palestinos, é un espectáculo, ademais. Totalmente. É un espectáculo. Totalmente, despois deste miradoiro que fixeron ali hai nada, para ver como estaban arrasando a terra palestina e con unhas expendedoras 24 horas para que pudesen ir ali a arrasarse de todo o que estaban facendo, non? Porque non é de hora, Non. É dicir, pero para min é duro, é dicir, pensa que eu sou unha persoa que se formou en filosofía na USC e é dicir, para min sai de natural o ser crítico co que nos circunda, coa nosa vida, non? Aquilo cando nos falaban de Hobbes, de o que o home é un lobo para o home, verdadeiramente así o veu e verdadeiramente así se está constatando, pero eu digo, vamos a ver, esa xente que ten afectos por alguén, digo eu, non? É dicir, pais, fillos, irmáns, é dicir, alguén achegado así, pensemos que xa Jane Goodall dicía, a ver, os simios vense nun espello cando nos ven a nós. E dis, aí ninguén se mira nun espello, diría, que caros están, Jesús, para que ninguén sinta a dor de outra persoa. É algo que me aterra. É algo que me aterra. Era un pequeno comentario. Sí. Os nazis e Adolf Hitler pensaban exactamente o mismo dos judíos. O sea que estamos na mesma historia. Era exactamente eso. Por eso os tiñan en campos de concentración, por eso os fumigaban, os metían en cámara de gas. Para eles non eran seres humanos. E eles están dormindo eso mismo ahora. Non aprenderon desa lección. A poesía de Nogueras, que rápido se olvida el balde da historia. Que rápido.